Pois todo a punto para que comece a proba definitiva do programa na que está en xogo o bote e onde hoxe Rodrigo vai tratar de levar os cartiños que temos aí acumulados. Se vos tamén queres vivir esa experiencia, xa sabedes, escribídenos aí ao 618-3880-87 e quizáis acabedes onde está Rodrigo pelexando por un bote que hoxe está en 32.200 euros. Aí están. Boa cantidade, respira aí o meu tocayo, concentración e ánimo pro que nos ven por diante. Como sabes, fareiche 5 preguntas e por cada resposta correcta que nos dea, levará 100 euros. Pero se consigue acertar as 5, levará o que hai no bote. As categorías de hoxe son estas que vas ver. Xogaremos con deportes, cine, música, nomes e datas. 60 segundos por diante e 32.200 euros en xogo. Preparado, meu? Dalle. Pois veña, moita sorte. E tempo. Deportes, nome do estadio sevillano que albergará a final da Copa do Rei de Fútbol ata o ano 2028. Sánchez Pizjuán. Non é correcto. Cine, quen é o director do Spaghetti Western por un puñado de dólares? Clint Eastwood. Non é correcto. Música, que famosa orquestra ten a súa sede no Concello de Caldas de Reis? Panorama. É correcto. Nomes, nome da cadea de restaurantes que tiña Gus Fring na serie Breaking Bad. Paso. Paramos o tempo justamente no ecuador deste minuto, 30 segundos gastados, 30 que che quedan inda por diante, Rodrigo, e quédanos esa categoría de datas e a de nomes pasaches. Voltaremos tamén a adiviñar ese nome desa cadea de restaurantes que aparecía na serie Breaking Bad. 30 segundos por diante, continuamos, meu. Pois viña, concentración e tempo. Datas, en que mes do ano ten lugar o Black Friday? Benres. Non é correcto. Deportes, nome do estadio sevillano? Benito Villamarín. Paramos o tempo. Paramos o tempo a falta de 20 segundos. Veremos se o Benito Villamarín, o estadio do Betis, é a resposta que buscamos. Vouche recordar tamén a de datas que acabas de respostar. A pregunta é en que mes do ano ten lugar o Black Friday? Benres non é un mes. Sí, estaba... É unha pista gratuita que dou, porque me caes ben, te chamos como a min e levas todo suave, senón non dicía nada. Veremos agora se Benito Villamarín é correcto e continuaremos a categoría de cine buscando ese Spaghetti Western, que é o director de Por un puñado de dólares. 20 segundos para o remate, Rodrigo. Preparado? Pois veña, atento. E tempo, non é correcto. Cine. Henry Fonda. Non é correcto. Nomes. Nome da cadea de restaurantes que tiña Gus Fring en Breaking Bad. Non é correcto. Datas, en que mes do ano Black Friday? Novembro. É correcto. Deportes, nome do estadio sevillano, que non é o Pizjuán, nin é o do Betis. Non é o Villamarín. Outro estadio? Paso. Ai, tempo, que mágoa. Que mágoa, non lle deu a cabeza. Iba a dicir, vas a tirar dos pelos cando che diga, igual non é o mellor exemplo, pero hai confianza entre ti e máis eu xa. O estadio de La Cartuja. O da Cartuja, que foise da selección durante moitos anos, moitos partidos da selección española xogaronse alá, pero estáse xogando aí as finais da Copa do Rei. O director de cine que buscábamos de Spaghetti Western por un puñado de dólares é Sergio Leone, mítico, e logo quedábanos Los Pollos Hermanos, que é a mítica cadea de restaurantes de Gus Fring da serie Breaking Bad. Inda así, eses dous acertos teñen a súa recompensa para Rodrigo, por suposto, 200 euros que van para Viveiro, que leva aí no peto, ben xogado. E tranquilo que mañá poderemos subir nota. No próximo Atrápame xogaremos por un bote de 32.400 euros. Non perdades, ata a festa!